Bueno, pues evidentemente siéntome muy honrado. Como xa dicen nas miñas palabras do discurso, para min é un soño cumprido, como penso que para calquer autor ou autora galega que escriba libros. O Premio Xerais, para nós, é o gran objetivo, non? É o punto de referencia. E por iso siéntome moi honrado e moi agradecido tamén a Xerais por organizar estes premios, que, como tamén dixen no discurso, seguen a manter viva a chamada nosa lingua e literaturas, non? Sen moito desvelar, porque unha das bases da novela é a intriga, A arte de trobar, que así se chama a miña novela, transcorre no século XIII e conta a historia dunha trupe de artistas moi variados e moi variopintos, que son galegos, pero que percorren os camiños de toda Europa nun momento no século XIII onde Europa está a sufrir enormes loitas de poder, hai grandes reinos expansionistas e tamén se producen persecucións religiosas. A Inquisición é fundada, a Inquisición medieval é fundada precisamente nesta época para loitar contra os cátaros, que son unha corriente, ou eran, unha corriente do cristianismo que quería volver ás orixes, á pobreza, estaba contra o establishment da época, as mulleres podían oficiar. Todo ese momento convulso da novela vai ser o marco para esta trupe de artistas que terán unha serie de vivencias durante o seu percorrido. Moitas cousas, porque está baseada na sorpresa, a novela. Sen dúbida, ao final, que non desvelarei, vai ser sorprendente, chamativo, rechamante. E tamén, durante a trama, hai pequenas chiscadelas de ollo e o lector vai se abraiar ás veces do que acontece. Ben, o Premio Xerais, o que se outorga, o recoñecemento, e tamén que os focos van caer sobre ti. Polo tanto, dende o meu punto de vista, reafírmame como escritor. Xa gañei algún outro premio, pero este premio ten unha transcendencia moito maior, un eco moito maior, e anímame a seguir escribindo e a tentar superarme.